En Soucelo, Salceda, Ponferrada, Sacañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Import. Tendas de telefonía con noso fútbol. En Soucelo, Salceda, Ponferrada, Sacañiza, Vigo, Redondela e agora tamén nas galerías do Porriño. Na Rúa Cando, síntete comunicado con Telmo Import. Tendas de telefonía con noso fútbol. A ver, temos conosco a María Rosario Oliveira, vicepresidenta do Club Deportivo Nieto, que hoxe vais enfrentar aquí ao líder da Autonómica Grupo 5, Porriño Industrial. Está a pique de chegar o equipo porriñés. A pregunta é indispensable. É un gran rival, non? Para o seu enfrentamento esta tarde-noite aquí, ás 9:30, comeza o partido neste mércores. Para nós é un rival importante porque vai de primeiro na primeira regional e nos estamos na segunda. Esperemos que non nos boten fora hoxe xa e podamos seguir. E a Copa Diputación 2013, o equipo grande, a estas alturas é o Porriño Industrial xoga no equipo máis de categoría inferior, neste caso é o Nieto, por lo tanto é a partido único, cao, tempos difíciles, tempos de crisis. Como se saca adiante o Club Deportivo Nieto? O Club Deportivo Nieto ten moitas carencias, moitas carencias. Estamos vivindo do que pagan os pais aos recibos e de algunhas subvencións que nos dá o Concello, Diputación e pouco máis, porque temos o campo con vallas publicitarias, pero non pagan. Non pagan porque hai moita crisis, entonces é do que estamos vivindo, dos recibos dos pais. Vicepresidenta, cantos socios ten o Club Deportivo Nieto? Bueno, socios como socios moi pouquiños. O que pasa que son os pais os que colaboran con recibo que pagan polos fillos, porque socios moi poucos, moi poucos. Xente se deu de baixa, poucos socios en termos, non lle podo dicir porque, pero moi poucos. Pero cantas categorías inferiores? Cantos rapaces hai aquí adestrando cada día, cada semana? Nos rapaces debemos ter sobre uns 120 rapaces, pero tampouco non colaboran todos porque coa crisis que hai moitos pais non traballan, están en paro. Desde que categorías comenzan a xogar aquí nas ligas? Benxamín, alevins. Despois 2 equipos benxamíns, 2 equipos alevins, un equipo infantil, un equipo juvenil e un modesto, un aficionado, porque tiñamos un cadete, pero este ano non podemos facer porque tiñamos uns cuantos 9 xogadores, pero nos levaron os outros equipos, o Balaidos e Coruxo, e nos deixaron sin os xogadores e non podemos facer o equipo cadete. Os pés de Lolita pisan forte. Agora cambiamos de local. Seguimos nas galerías do Porriño, pero vamos do número 4 ao número 8. Os pés de Lolita, zapatería complementos. Decoramos os teus zapatos para bodas ou eventos. Os pés de Lolita, na rede @hotmail.com. Pisa forte.